Tino, bueno, que volvedes outra vez á Liga despois de moito tempo, para vos é un esforzo grande. Queríamos que nos comentaras un pouquiño o esforzo que está significando para vos participar outra vez na LGT. Bueno, nosotros cuando entramos nesta nueva junta directiva, a segunda temporada que estamos con el club, íbamos como objetivo claro el intentar entrar nunha liga de traineras e claro, a que nos cuadraba mellor era a Liga Galega, que xa tuvemos fai 5 ou 6 años. E, bueno, para nosotros significa moito esfuerzo, non só deportivo, sino económico tamén, de viajes e tal, e, bueno, é un esfuerzo que nos costa moito, pero que lo hacemos con moitas ganas e moita ilusión. Pensa ese esfuerzo? Sí, sí. E sobre todo tendo en conta os resultados que estades este ano acadando, porque non sei se era o que vos planteabades, pois estar tan arriba, estar luchando polo ascenso. No, bueno, nosotros este traballo e esta planificación está claro que la hacíamos a 4 años y para nosotros este segundo año de traballo, el primeiro salimos na trainera, pero as regatas moi puntuales y bueno, y lógicamente el que tú salas a liga el primer año e xa teñas luchando aí con unha tripulación como Mecos que leva xa unha continuidade e bueno, e ten moi buenas referentes de outros años, pues para nosotros é moi importante, moi ilusionante e estamos moi satisfechos. Agora como afrontades, despois das regatas que van e ver desde onde estades, cales son os objetivos que vos marcades de aquí a final de temporada? Bueno, el tópico de siempre, ¿no? Regata a regata, que os chavales vayan millorando, que se encontren bien y bueno, a ver si podemos na regata nosa pues dar el do de pecho e intentar pues eso, ganar a bandera nosa, que sería moi importante para o noso club, para os nosos aficionados e bueno, a ver como se dá. É unha regata que tamén nos gusta moito xa desde fai moitos anos, que é el Teresa Herrera, e bueno, a ver como nos coloca a clasificación e intentar no playoff, pues como mínimo quedar con buen sabor de boca, pero bueno, estamos mirándolo de reollo porque bueno, temos tamén ciertas ilusións aí postas. Veña, gracias, Tino. Bueno, que nos comentas da regata de hoxe? Saltaste de la banca, non? Esperabades un resultado tan pouco como de hoxe? Non sei, bueno, esperábamos un pouco ter quizáis as vantaxes que non tivemos outros días, o ir con tempos diferentes, os campos que sempre hai algunha calle que é mellor que outra, o a falta de experiencia nosa como bloque, o coller o Tino barco e as palas. Bueno, nos estamos intentando evolucionar un pouquiño conforme pasan as regatas. Hoxe, grazas ao erro que tivo Rianxo a semana pasada, tivemos a oportunidade de ir na tanda boa, coas referencias da tanda anterior. É un erro que lle pode pasar a calquer barco, pero neste caso beneficiounos a nós para vir hoxe na tanda boa. Eso che dá a oportunidade de pelexar cara a cara. Cando podes pelexar cara a cara, podes saírche mal ou podes saírche ben. Nós hoxe fixemos unha regata bastante completa, bueno, pois o Mecos e Castropol están moi por encima do resto dos rivais. Bueno, con Chapela estivemos dous largos pelexando e logo ao final creo que nos supemos estar un poquinho mellor dentro da regata. Supoño que isto significará un subidón de moral de cara a afrontar esta terceira posición de hoxe, de cara a afrontar o resto da temporada e colocarvos tamén na tanda boa, non? Porque se rinde un pouco máis o mellor que na primeira das tandas. Hombre, evidente que agora como quen di depende de nós quedarnos nesta tanda. Sempre que melloremos os tempos da outra tanda, xa quedamos nesta. E logo o resto pois o irán dicindo as regatas. O resto, isto non é como antes. Antes había clubes que como quen di non entrenaban,
pero agora xa entrena todo o mundo ten material, todo o mundo fai inverno e todo o mundo pelexa, e todo o mundo vai na seguinte regata a ir a por outro clube máis. Entón, está claro que o que tes agora é que dependes de ti mesmo. Nos hasta a semana pasada en Chapela, que fomos na outra tanda, dependíamos de outros equipos. Agora, se nos mantemos a liña de traballo de estar por encima da outra tanda, manteremos o posto. Ese o objetivo daqui a final de temporada? O objetivo é, sen dúbida, non poñernos un número no listado, digamos, na clasificación final, senón ir atopándonos dentro do barco, ir atopando sensacións e ir mellorando, que costounos bastante ao principio da temporada. Agora parece que collemos unha liña un poquinho positiva, a ver se somos capaces de mantela. Que tal? Supoño que moi contenta despois de ganar hoxe na casa, e sobre todo que te estás alternando con Félix, unha regata a ti, unha regata a él, e que che tocara a ti casualmente na casa pois ondear esta bandeira, non? Hombre, a ver, ganar a regata sempre gusta, pero se anda por riba na casa, pois a verdad que estamos moi contentos. Como domas a 13 fieras, unha muller como doma a 13 fieras que tes a bordo? Mítica pregunta, non? A ver, eu creo que dá igual que sexas home ou muller, sempre cando te fagas escoitar, non creo que eso teña moito que ver, sí. Bueno, 4 de 4, supoño que a por todas, non? Daqui a final de temporada. A pola quinta e a polas que veñan, pero bueno, vai ser unha temporada dura e larga, ainda queda moito por bogar, a verdad. Tendes cada vez dá a sensación de que Castropol apretavos un pouco e exigevos un pouco máis, sobre todo en relación ao inverno, non? Tendes aí un duro adversario. Sí, é un duro rival, creo que nos vai a dar moita caña o resto da temporada, moita. Esperemos seguir mantendo a distancia, pero non vai ser fácil. O objetivo, supoño que non planteades outra cousa que non sexa o ascenso directo. Home, é o que máis nos interesa, non? O ascenso, pero, bueno, disfrutar as regatas e ir paso a paso, que isto ainda acaba de empezar. Eu vexo moito pelo blanco a bordo, pero tamén vexo moita xente xove, non? Dá a sensación de que Mecos ahora está labrando un proxecto de moito futuro, a medio plazo, para cadar resultados para volver a donde estuveste fai anos, non? A ver, gustaríanos moito, a verdade que eu creo que temos un pouquiño de todo, mezclase dentro da trainera xente con experiencia, con moitos anos e moitas regatas a bordo, a xuventud, que sempre é importante, porque realmente é o futuro do club, sabes? A canteira é o que máis nos interesa, seguir por este camiño que é o que máis nos favorece. Pois nada, gracias e suerte. A vos, gracias.